Dende o 29 de setembro ao 3 de outubro rexistráronse en Augas da Pobra, fronte á praia dos Raposiños, varias verteduras contaminantes. O 3 de outubro foi un vertido especialmente potente e, de feito, acabo de enviar un vídeo a todos os medios de comunicación donde se amosa esa vertedura, amósase a súa extensión, a súa intensidade, a densidade das nubes brancas que flotan sobre o mar e como esas nubes brancas se van diluindo a medida que o barco se achega ao porto da Pobra do Caramiñal. Por tanto, un vertido importante que evidentemente a corrente vai difuminando e vai estendendo por todo o litoral. Isto é unha mostra de algo que resulta moi recurrente no conxunto da Ría da Arousa. Ademais de denuncialo publicamente, a PDRA e outros colectivos pesqueiros xa puxeron os feitos en coñecemento da Consellería do Mar e de Augas de Galicia, exixindo medidas contundentes ante a sospeita de que os vertidos poden proceder dunha industria de transformación de alimentos da zona. Facer este tipo de vertidos sale barato. Realmente a verdade é que sale barato, porque se che van meter unha multa de 7.000 euros ou de 14.000, eso para unha empresa é como para nós unha multa de 5 euros, pois é o mesmo, é irrisorio. Entón penso que no tempo no que estamos, que vimos de ver que hai un cambio climático, que as augas cada vez están máis quentes, que a productividade cada vez é menor, polo tema que xa dicho tamén Xocas, da renovación das augas, da falta de ventos de nordés. O que temos que intentar é que a xente se quede no mar e que haxa unha inversión real que repercuta rápido nos problemas esenciais da ría. O que non pode ser que se aproveite a noite para facer este tipo de vertidos que ao final estamos vendo que salen baratos. Piden sancións máis duras, así como inspeccións periódicas ás empresas para garantir que cumpren cos protocolos de limpeza das instalacións e depuración de augas, co fin de evitar estas prácticas recorrentes que poñen en serio perigo o sector pesqueiro e marisqueiro. O mar está no matando, está deixando que o mar morra, e co mar vai morrer o marisqueo, a pesca, os mexilloeiros, pero vai morrer a terra. É unha parte esencial do mundo e non podemos permitir que se nos siga contaminando, que salga gratis contaminar. Neste sentido, lembran que a Administración Autonómica conta con todas as competencias para actuar ante estes episodios, instándolle a cumprir coas obrigas legais de prevención e control de vertidos.